como xente de risco, xa o que deixe de ver. Non vi nunca un tío subido aquí nun escenario en Vigo, dicindo tantas veces por unho e recibindo tantos apoios. Algún pito houve, pero foi por manter a tradición. Logo está tamén Jorge, que xoga duro, fuma nas bañeras. Estou eu, que secuestro Belén na praza do Obradoiro. Levanme acompañando a historia, non vou contar toda a campaña, non? É dicir, nos facemos pola seguridade do neno Jesús que todos os anos o secuestraban cada vez que montaban a vida. E iso que contestamos, porque somos xente razonable, non queremos polémicas. Porque pasaron o Belén a unha capela, a capela de San Cid, non, pola seguridade do neno Jesús. Queremos garantir a seguridade do neno Jesús. O risco pode provocar adiccións, evidentemente, por iso xogamos tan duro. Pero tamén xogamos duro porque estades vos aí detrás, eu sei aquí, acompañando esta marea de dignidade. Vos que fuchedes capaces xa hai uns meses de convertir unha posibilidade nunha realidade no país. Vos que dixechedes diante de todo o que estaba pasando, gobernémonos nós, fagámoslo entre todos e todas, porque eles non nos representan, porque eles non son dignos do noso apoio. Vos que dixechedes queremos participar e queremos facelo todos de maneira cooperativa, en código aberto, tecendo redes, colaborando entre uns e outros. E vos que nos pedíxedes que acumuláramos forzas, que fóramos xenerosos, que entendéramos o momento histórico, que renunciáramos ás posicións de máximos por un común denominador, onde hai todas as cores, toda esa policromía de dignidade, onde están as cores da reivindicación de xénero, porque sen mulleres non hai política posible, nin cambio posible. Onde está a cor azul do país, capazmente organizado, sin copyright, sin pito xabarí, sin ter que sacar peito. Autoorganizámonos como galegos, cooperamos con outras partes do Estado para ser capaces de mudar un momento político, provocar un cambio político. E claro que sí, cooperamos, non vivimos ensimismados. Exercemos de galegos e cooperamos, porque somos internacionalistas tamén. O roxo da justiza social, das políticas redistributivas, das loitas contra os desafiuzamentos, das loitas contra a exclusión social, das súas políticas que nos empobreceron, esas políticas conscientes que nos levaron aquí, dicindonos que íbamos a vivir mellor cando estamos vivindo peor, dicindonos que íbamos a ser máis competitivos, caindo, iso significaba que os que temos a sorte de poder traballar, en moitos casos non podemos garantizar unha vida digna, e iso chama así de esclavitude neste capitalismo feudal do século XXI. O verde, o verde tamén do país, o verde da ecoloxía, o verde da sustentabilidade, porque, como digo, moitas veces, o tone, o noso, non é un capitalismo ecolóxico, non é a sustentabilidade. O cambio de modelo, deste modelo depredador que acaba con recursos e que nos deixa sin futuro para os nosos fillos e fillas. E dixetedes unha cousa moi importante. Queremos que continuedes a escribir un relato colectivo, un relato feito a moitas mans, un relato feito a moitas mans polos máis, pola maioría social agredida. Queremos que o fagades e que o fagamos entre todos e todas. E dixéxedes, non nos importa a ferramenta, importanos que sexa útil para mudar o estado das cousas, para cambiar o estado das cousas. Pero eu quero vos decir unha cousa, non infravaloremos a que nos estamos enfrentando, democráticamente, pero nos estamos enfrentando, e a que nos imos enfrentar este domingo. Imonos enfrentar a licenciados na democracia de baixa intensidade, que entenden que a democracia tan só existe se eles poden seguir gobernando e se poden seguir practicando súas políticas que excluyen a maioría social. Se perden, non é democracia. Estes somos demócratas, os que reivindican a Constitución cando impugnen sistemáticamente, cando amudan, cando introducen un artigo 935 que di primeiro paguen unha débeda ilegítima. Primeiro esa débeda, logo na cola as persoas. E enfrentaremos tamén eses licenciados en exercer de mandados dos mandados que derrocharon a nosa soberanía por barra libre diante poderes económicos que non pasan por urnas en un momento moi complicado. Esos mandados dos mandados que cun régimen do 78 esgotado cambiaron de caras pero non cambiaron de políticas, cambiaron de reis pero non cambiaron de coroas, e incluso nos intentaron introducir por novo algo que é moi feio e recesto e que ten un plantexamento terriblemente reaccionario que van a
cargos públicos que estudian en universidades onde foi se ensina a ser cargo público do sistema. E por iso un placer facer esta campaña. David Wesley, non sei que faz aquí para eles, que non tens dereito a estar aquí. E o Tone, a Alessandra, a Pan, a Yolanda, e un poeta, además, tamén un poeta, que se te ocurre traer un poeta, que non aprendeu ninguna lectura. Eles estudiaron esas universidades onde evidentemente ensinas a xestionar uns euros por aquí, outros para nós, outros para o partido, poñer caras de vos xestores e levar xente atrás en crisis e tristes, porque son, no fondo, uns tristes. E domingo tamén nos enfrontamos os licenciados da imputación, que ahora únicamente son sospeitosos, os licenciados da hipocresía, os licenciados dos dinosetos, os licenciados no especie do ornamento navideño, mentras as súas políticas estuimos máis, obrigan as xeracións mellor formadas a emigrar, a marchar do país, obrigan a maioría social a mal vivir para manter o seu estatus de vida. Pero nos demostramos en uns meses que era posible vencelos. Ímolo a conseguir outra vez agora. E demostrámoslo impugnando a forma. Que importante, traballando en rede, con transparencia, con cooperación, de abaixo arriba, sendo xenerosos, sendo absolutamente cooperativos, pero, sobre todo, demostrámoslo impugnando o fondo. E iso fai Xulio, cando goberna na Coruña, o escoitache de Sofai Jorge. E o van a facer en representación do povo galego e dunha maneira cooperativa moitos dos homens e mulleres que vedes aquí e os que non vedes, porque van a ser máis. Impugnamos o fondo como galegos, claro que sí, con alegría, cooperando con a Barcelona de Ada Colau, cooperando con Valencia, cooperando con Kichi en Cádiz, cooperando con Manuel en Madrid, en Zaragoza con Pedro, en Pamplona con Joseba, cooperando para abrir un proceso de procesos constituintes, onde poder eliminar o artigo 135, porque para nós, como decimos en Compostela, no 30 aniversario da cidade Patrimonio da Humanidade, o primeiro non son as pedras, o primeiro son as persoas. O fondo apostando pola diversidade diante da súa unidade, pola cooperación diante da competición, pola solidaridade diante da súa lei do máis forte, pola coherencia diante do seu todo vale, que son o campo marcado, que son o árbitro comprado, que só lles falta comprar tamén o público e ainda así perde, le van a perder este domingo. Impugnamos o fondo tamén cando reivindicamos ben común, servizos públicos correctores das desigualdades sociais, ensino, sanidade, diante desa teima que teñen en privatizarlo todo, que incluso nos van a acabar privatizando o aire que respiramos, igual que privatizan tamén a auga que bebemos. Ese é a súa maneira de gobernar. E vou rematando. Vou rematando dicindolos que é posible. É posible disputarles a hexemonía. É posible mudar a correlación de forzas. É posible vencelos para gañar o futuro. E exercendo a única licenciatura na que nos estamos inscritos, que é a licenciatura da dignidade, a licenciatura da maioría social, a licenciatura do pobo. Disfrutemos de a hexemonía. Estamos de disfrutar a hexemonía. Complicamos con eles polo futuro das futuras xeracións. Fagámoslo así, como estamos facendo, construindo un modelo alternativo, un modelo social diferente, un modelo social na rúa e nas institucións, e demostrémoslle o domingo que hai marea en Vigo, en todo o país, no interior tamén, en Ourense, en Lugo, en Compostela, en Ferrol, en Vigo, na Coruña. Demostrémoslle. Eu son dos convencidos de que teñen moito medo a que as cousas muden. E o nos sobranos dignidade e moita alegría para mudalas. Adiante, hai manera. Yeah.
de Pontevedra, en La Coruña, que a mayores teñen moita telesenia, baila moi ben, canta moi ben, son xente comprometida dos movimentos sociais, son xente alegre, son xente que leva anos defendendo os dereitos dos máis dende a base, dende os barrios, dende os movimentos sociais, e son Alessandra e Antón Comerreiro Tome. Tome, por